Pois as anculas ten a súa época, entonces hai que traballar de noite con escurada. A cabeza de maré é cando empezas a traballar, e se hai colles, eso non xa non colles nada. Pois antes empezaban en outubro xa se empezaba a ver algunha, non? E despois os meses máis fortes eran noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro. E despois ainda se iba ao mellor hasta abril, canto máis temporal faga, pois máis eras parece que se as hai que traballan. Se está o tempo calmo, ao mellor hai nesa menos traballan, están pousadas, pero se as revolve o mal tempo é cando elas se moven. Se ao que empezaba a temporada, pois hoxe ves que está o día así, nin malo nin bo non, pero, por exemplo, agora empecé a poñerse o vento daqui do suri, forte vento do suri. Dis, ao mellor vas a ter o costume de ir e dis ti, pois vou ordenar as anculas que quizá que se vexa algunha. A base, ao mellor si e ao mellor non, que non é, eso non é seguro. Collía tal como estou, a botaba a andar pola beira do río, hasta que eu di, pois vou pousar aquí. E entonces, a ver se atopa anculas. Puña aquí as miñas cousiñas, a luz acesa, esperaba un pouco, paso o meu equipo, miro, oi, non veo nada, non hai nada. Bueno, volvo a pasar. Oi, agora xa veo unha. Collo, adentro. E así, sucesivamente. Houve veces que ao mellor colleches 1 quilo ou 1 quilo e pico, pero outras veces vas unha semana seguida e non colles nada. Non colles nin para fazer unha cazoliña de ancula. Mira o que leva unha cazoliña de ancula, que serán 100 gramos, ou menos, máis ou menos. Ao mellor non toda a semana nem xuntas.